A educación é un piar da liberdade. Por iso, lle adican as 31ª xornadas penitenciarias lucenses. Unha finalidade fundamental que ten a nosa asociación é a reinserción social de expresos e persoas con problemática xudicial. Por iso consideramos que unha dos factores máis importantes para a reinserción é a educación, en parte de dar cumplimento a un mandato constitucional. As xornadas penitenciarias teñen o apoio da Deputación e o Concello de Lugo. Unhas xornadas cunha amplia traxetoria na provincia de Lugo que terán o máis alto nivel de debate xurídico, de debate legal e tamén social respecto ás institucións penitenciarias. Este ano cunha temática tan importante como a educación en prisión. Esa visión da educación como garante da liberdade dunha sociedade, polo tanto, dos individuos que a integran. A educación é a base e o piar dunha sociedade para ter capacidade de desenvolvemento, para ter capacidade de crecemento e para ter tamén incluso capacidade de reinserción. Abride escolas e pecharánse cárceres. A frase de Concepción Arenal serve de lema das xornadas que se celebran no bello cárcere de Lugo. A Asociación Concepción Arenal entregou as súas medallas no acto inaugural.